a mí nunca me molestó. Benvidos todas e todos de novo a outra receita máis do Cociñando con Ciencia. Neste caso a receita número 31 a 31ª receita na que imos a fondar. Como pudestes ver nesta introducción maravillosa, voltamos ás nosas orixes musicais, tiktoqueiras. Agardamos que o YouTube non poña pegas co copyright. Pois para facer un poquinho máis agradável, máis de brincadeira, de xogo, toda esta explicación desta ciencia que se atopa, que se esconde detrás do funcionamento das nosas xeladeiras, das nosas neveiras e dos nosos fornos, que son tan esenciais, habituais de uso no noso día a día. Sí, xa sei, estaredes dicindo, ben Tatiana, pero dentro dos dous, máis esencial é a xeladeira e a neveira. Por que? Porque ten un papel fundamental no mantemento e conservación dos alimentos e, por tanto, na seguridade alimentaria, e non só nestas épocas de verán. É dicir, cando nos falan que se a tortilla ten o ovo pouco coallado e que temos aí o risco da salmonela, que se as ensaladillas rusas feitas coa maionese caseira o ovo cru, que se as sobremesas dos tiramisús que tamén se fan con ovo cru, que precisamos para evitar esa salmonela presente nos tres casos, que logo pode dar lugar a posibles visitas aos hospitais no caso de que se agrave o asunto. Unha boa refrigeración, importancia fundamental fronte ao forno aí da xeladeira, pero tamén o forno é importante porque non só para xente larpeira como a min, que fai doces, biscoitos, sobremesas a esgalla, senón tamén para quen coce o pan de xeito caseiro, para quen fai pizzas de xeito caseiro, que poden ser saudáveis e nutritivas, se empregan os ingredientes axeitados, e por que non para facer asados, en vez de empregar a frixideira ou a tixola e facer frituras ou frixir, pois facer, no caso do forno, xa sei que co tema da tarifa da luz, pois a cousa non está para empregar moito o forno, non máis, asegurámonos que chega ao interior do alimento os 60 graus de temperatura. Tamén nos sirve para garantir unha seguridade alimentaria, aínda que ben é certo que a xeladeira mantén os alimentos refrigerados, non só estes que son máis perigosos no verán, senón ao longo de todo o ano, porque ainda que, a non ser que, desculpade, vivamos na Siberia, sabemos que a temperaturas ambiente, isto quere dicir a partir de 10 graus Celsius ata 60 graus Celsius, as bacterias aí teñen unha festa louca, porque aí medran, crecen, reprodúcense, en fin, estamos alterando non só as características organolépticas do produto, senón a súa propia inocuidade, é dicir, producíndonos, chegándonos a aparecer aí unha toxinfección, unha intoxicación alimentaria. Falamos delas, deixemos lembranciñas por aí. Por iso empreguei o tema de Frozen, do crianza, de que a noso frío nunca nos molestou. E por iso comezamos primeiro explicando a ciencia detrás do funcionamento da xeladeira ou da neveira, porque para min resultoume, cando puxen a pesquisar, a buscar, a investigar, abraiante, verdade? Porque chegar a xunta unha amizade, a xunta un familiar, e dicirlle, vouche contar unha cousa que pouca xente sabe, é que nas xeladeiras e nas neveiras pode observarse o segundo principio da termodinámica. De las mujeres más inteligentes que yo conozco. ¡Pum! ¡Chas! Aí caeunos todo. Porque, increíble, un principio tan importante para o que é a física xeral, e aquí os físicos que me perdoen se as explicacións non son de todo ortodoxas ou correctas, son bióloga e tendo ter máis complexo de tecnóloga alimentaria que de enxeñeira industrial do frío ou física, a mí pareceu unha brillante e vou intentar explicarvos o tema. Por que temos que decir que diante dunha xeladeira e dunha neveira estamos a ollar o segundo principio da termodinámica? Porque, veredes, as xeladeiras, as neveiras, funcionan grazas a un proceso de extracción de calor do interior cara ao exterior, a través dun ciclo que se chama ciclo de Carnot,
dunhos líquidos refrigerantes e dunhos gases refrigerantes que pasan por unhos tubos que se observan na parte traseira das neveiras en forma de zigzag, se coñecen co nome de serpentíns, e por uns dispositivos que son as válvulas de expansión, os compresores e os condensadores. No primeiro dos casos é cando o líquido refrigerante pasa pola válvula de expansión. Aí produces unha baixada de presión, unha baixada de temperatura e comeza a evaporarse ese líquido refrigerante e comeza a resfriarse o interior dese recipiente que é a nosa xeladeira ou a nosa neveira. Pero isto non se para. Este líquido segue a discorrer ata pasar polo condensador, onde condensase pasando do estado líquido a estado gaseoso. Aí observamos eses gases refrigerantes ben coñecidos como HFCs, que afectan a capa de ozono e tamén teñen certo impacto a nivel da mudanza climática ou do cambio climático e por iso isto foise cambiando co tempo, aínda que non é obxecto deste vídeo, non? Ben, pois cando chegan eses gases do condensador ao compresor aumentan a súa presión e aí é cando hai unha variación nesa temperatura, excédese esa temperatura, transmítese ou extraese dese interior cara a ese exterior e por iso se nos dispoñemos detrás unha neveira acesa, na parte traseira observaremos como que sae calorciño e sentimos como que está máis quentiña. Ese ciclo de Carnot para cando ese condensador para. E cando para ese condensador? Cando se temos ben controlado e regulado o termostato, que é o que marca a temperatura das nosas neveiras, chega a temperatura ideal, que sabemos que é ese intervalo entre 0 e 4 graus Celsius. Pois aí para o compresor e ese líquido, ese gas refrigerante que está pasando por ese circuito deixa de favorecer, de arrefriar a nosa neveira e manteno nun sistema estable. E por eses cambios de presión, de baixada nas válvulas de expansión e logo de subida no compresión de presión e de temperatura, orixínanse cambios ou alteracións na entalpía do sistema de refrigeración que supón a neveira. E ollo, e aquí é o forte do asunto, esas variacións ou alteracións desa entalpía dan lugar a variacións ou cambios na entropía do complexo. Aí está o segundo principio da termodinámica, que ata se pode ollar grazas a unha gráfica ou un diagrama que é feito por Ricardo Mollier, que leva o nome de diagrama de Mollier, onde se enfrontan esas variacións de presión no eixe das Y ou eixe vertical fronte ás variacións de entalpía no eixe horizontal ou eixe das X, que dan lugar á representación en forma de curvas das variacións de temperatura que se cortan perpendicularmente polas liñas entrópicas ou as curvas entrópicas. Aí tedes o segundo principio de termodinámica de xeito gráfico visual. E, aínda máis, podedes observar esa evaporación da válvula de expansión, esa expansión dese líquido, esa compresión dese gas, esa evaporación dese líquido a gas, nesa mesma gráfica, porque se temos os valores das diferenzas de presión no eixe das Y, sabemos un ponto da entalpía e as diferenzas da presión das curvas, da temperatura desas curvas, desculpade, podemos dar lugar a representación dun rectángulo onde temos na parte vertical ou lateral esquerda o fenómeno da expansión. Na parte horizontal de embaixo o fenómeno da evaporación, na parte lateral dereita ou vertical o fenómeno da compresión e na parte superior horizontal o fenómeno da condensación. É dicir, estamos observando non só o segundo principio da termodinámica, senón o que ven sendo o ciclo de Carnot que está acontecendo nas nosas xeladeiras. Agardo que non resultara danado ningún ouvido ou mente de ningún físico ou enxeñeiro industrial de frío que poidera chegar a este vídeo. Esta é a explicación que quería darvos, o objetivo principal do vídeo. Tamén decirvos como curiosidade que de seguro aconteceuvos
un día que o típico, non, de que vas á neveira a buscar algo, ábrela, féxala, esquecicheste, volvela a intentar abrir no mesmo momento e observas que ten certa resistencia. Por que acontece isto? Porque cando abriches a neveira entrou aire, ese aire arrefriou, comprimiuse, aumentou a súa presión e xerou un vacío no interior e por iso cando intentas abrila hai unha certa resistencia. Esta sería a explicación da parte máis científica, máis física do funcionamento das neveiras e das consecuencias de abrirlas e fexalas sen sentidiño. E no caso dos fornos, que sería o seguinte, é moito máis sinxelo. Por que? Porque os fornos funcionan por medio dunha transferencia de calor por correntes de convección que están ocorrendo dentro dunha cámara de cocción, que é o forno, e da axuda dunha serie de ventiladores. De seguro que en algunhas receitas observaredes que vos mandarán poñer a temperaturas altas, evidentemente, 180, 200 graus Celsius o habitual, e a posición do ventilador en riba e en baixo, non? Pois iso é o que favorece esas correntes continuas de convección para quencer os alimentos, que en realidade non só intervén a convección, senón tamén intervén a radiación coas paredes e tamén a conducción que permite que chegue a calor cara ao interior dos alimentos e que nos permita cocer o bolo ou facer o biscoito. Isto non é nada novo, xa comezou a facerse hai 2000 anos por parte dos gregos, que deron lugar aos primeiros fornos que se coñecen como fornos de solera, que temos un exemplo deles no caso de Cea, que son fornos cunha serie de bóveda feitos con materiais refractarios, materiais que teñen superficies moi lisas e que están feitos de compostos con altas concentracións de silicio e alúmina que se extraen dos lodos máis profundos das cortezas mariñas. Daí que entendamos que estes materiais, cando se fan fornos de exterior, non os fornos tipo de Cea, de solera ou con esas bóvedas, sexan moito máis caros que outro tipo de fornos, porque estes materiais non son como outros, pois, os que se empregan para facer os bloques para construir un muro na construción, de outros materiais máis fáciles de extraer e, por tanto, máis baratos, non? E ata aquí chegaría o vídeo por hoxe. Xa vistes que non só a xeladeira un pouco máis esencial, senón que ten como máis carniña científica a nivel de explicación, o forno un pouquinho máis sinxelo, pero quería ter como as dúas partes, non? O yin e o yang, o calor máis o frío, e nada, agardo que gostarades do vídeo, dadelle o matopillos para enriba, se así foi, compartidio, máis que nada para que cheguen aquí físicos ou enxeñeiros industriales de frío a dicirme 4 palabras. Suscribiros ainda non estades suscritos, dadle a campaíña para que YouTube vos avise cando saia publicado un novo vídeo, senón nas redes sociais sempre verá un recordatorio, lembranciña do que os subo. E nada, moito obrigada por chegar ata aquí, abrazada para todos, agardo vervos no seguinte vídeo e dedica logo!